As gándaras son, según o dicionario, terreos baixos, úmidos e normalmente improductivos, onde só medra a maleza. A realidade é que son terreos moi importantes para a biodiversidade e é necesario protexelas e coidalas. A formación das gándaras se debe a que son zonas planas que, debido a unha disposición topográfica endorreica, é dicir, con augas correntes que non desembocan directamente no mar ou nun río, e unha litoloxía impermeable, adoitan estar asolagadas. Nelas podemos atopar turbeiras, lagoas e bosques de ribeira con multitude de aves acuáticas, rapaces, paxaros de todos os tipos, anfibios e reptiles, ademais de moitos mamíferos que buscan refuxio entre as abundantes matogueiras. Por ese motivo, a riqueza de flora e fauna das gándaras é incomparable e é necesario protexelas.